Gire a la izquierda. Después de 6 kilómetros, gire ligeramente a la derecha. Ligeirinho, não é? Ligeirito caminhamos. O galo representaría a soberbia, a prepotencia da xente, o ave bastante altanero, e as flores, pois, o cinismo tamén das persoas. Ten por aí o santo máis grande que unha persona. E hai devotos, Está montado. Sí, é que é o que me comentaba, non pensei que era unha santa, é un santo. Non, está a santa que trouxe Manolo. Perdón, o ano pasado fomos a Margulha, Portugal, buscar un santo que está montado encima dunha columna, debe ter uns 4 ou 5 metros de altura. Sí, pero por visto xa ten un montón de fans, a santa. Venen do Oviedo buscar lá ali aquela fonte, que te dixen eu. É unha historia, a mí dixo moita gracia, porque imagínate, ahora conocendo a historia e ainda así, hai xente que sigue, pero imagínate cando pasen, que sei eu, 50 anos. Que non sei. Pois daranlle algún... Mira, primeiro ano. Resulta que viñemos nós da Landa seguida. Viñera Aurelio con nós tamén. Porque tocábamos o rapaz con ele, viñera o grupo completo. Entonces, viñamos en Silleda, empezou a chover en Silleda a caldeiros, era caeraba a caldeiros. Hasta aquí viñemos co limpervéis pim pam, pim pam, pim pam, pim pam. Va. Fomos a Villa Martín, ali a casa Manolo. Chegamos ali, estaba, dixo Manolo, toma a santa, mete a, pon aí, logramoslle, o Manolo trouxéramos unha anda. Bueno, feita con 2 paus para levar ao longo. Que, pelo que penso que lle levar na má, pero é claro. Entonces, dixo-me, toma, pon aí. E dixo ya a santa, estaba eu, iba a colocar así no chino, me dixo-lle, ti mire ben o que faz, dixo que para o ano non hai festa, se acabaron as fiestas, e dixo, chovía, bueno, collemos a santa, levámola para onde íbamos a decir a misa, o cura xa tiña ali un parapeto para decir a misa, e a xente toda comparaba as orixas, bueno, e había ben xente, e resulta que, de repente, para de chover. Bueno, fixos a misa, fixos a procesión, comeron os pinchos, tocaron ali os reiteiros o baile de salida da misa, toda a historia. E cando acabamos, marchamos para a casa. Cando marchamos para a casa, empezou a caer agua. Bueno, pero non parou hasta o día seguinte, pero caendo agua a caldeiros. Dende aquí está Silleda. E dixen, digo, será un milagro, será unha casualidade, ou que carallo é? Cando hai duda, é un milagro. É un milagro. Eso, non podo che contar calquera. A pisadeira para picar os toxos da desta. Ai, eu xa non sabía. Había o piote e a pisadeira, pero pisaba así, era como unha machada. O sea, levaba isto de madeira e adiante un ferro. Era unha cousa parecida a isto, así, pero de aquí para baixo, e aquí un mango. Entón pisabas con isto, con o chisme este, encima dun cebo. Picabas ali os toxos para desta. ¿Cuánto tiempo, ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo, hombre? Este é Jonathan, o fillo de Manolo, este é Manolo, o home do santo. O home do santo. Pero bueno, é unha sorpresa encontrar isto. Trae un ou trae dúas? Trae onde as dúas furgonetas. Vimos con material bastante. Fixen, che iba a decir, o mostrador do cura. Temos lo que trae tamén, é un mostrador con carta. Despois volves a tirar, E fixen algo máis alto que con a mesa normal, porque parece que o cura que está un pouco máis dereito. Que soa? Chas, meteuse ao sitio, acuñouse, e xa quedou xa non se move, non sabes? Pero de outra maneira que non aguanta. Non hai forma de aguantala. Ele dicía, non, pois poñemos, non, é mellor de outra maneira. Tiene 4 dedos para volver a desenganchalo. Vamos tiralo, porque daquela maneira... Dios.
Manolo con eso dos paxaros. Pero, Pero entende. pero Manolo, será, Trogon tamén de Ti- Silleda, comprei ti no, a parexa dele. ti na maneira de falar sabes se é paxara ou é paxara? Na maneira de piar, si sei se é novo ou vello. Nos cae aquí, sei o piar deles, polo piar sei, digo o que é. Ou se me dices o niño onde está, como é, tamén. O que encontrou o anuncio no periódico de que pagaban na Alemania a 1000 pesetas o fuego. E entonces el leu aquilo no periódico e dixo, pois eu agarro, vou facer a maleta e marcho. E puxo a facer a maleta e dixo a muller, ela, que estar facendo? A maleta que marcho para a Alemania. Ela, porque marchas para a Alemania? Marcho para a Alemania que, mira, ti viches no periódico, mira o que pon aquí. 1000 pesetas o polvo. E dixo ela, bueno, pois se vas para lavar, ben. E nesto empezou ela a facer a maleta tamén de apuro e dixolle el, ela, ti para onde vas? Dixo, eu vou mirar que boa vida pasas ti en Alemania con 1000 pesetas ao mes. Non debía ser moi boa.